O exceso de velocidade o consumo de alcohol e drogas e as distraccións ao volante, principalmente a causa do móvil, están a provocar un aumento da sinistralidade na nosa provincia. No que vai de ano, 22 persoas faleceron en vías interurbanas de Lugo, 7 máis que no exercicio anterior. Tenemos que insistir en que cuando se conduce, lo único que se debe hacer en ese momento es conducir. Conducir es mucho más que sentarse a los mandos de un vehículo y manejarlo. Conducir es prestar atención en todo momento a lo que hay en la carretera. A utilización dos sistemas de seguridade e retención infantil evitarían, ademais das mortes nas estradas, as lesións que moitas veces traen parelladas os accidentes. A subdelegada do Goberno en Lugo leu un manifesto antes de pedir un minuto de silencio no Día do Recordo das Vítimas de Accidentes de Tráfico, establecido por Nacións Unidas en 2003. O Día en Lembranza das Vítimas de Accidentes de Tráfico tenta responder á necesidade de recoñecemento público da perda e o sufrimento que teñen as vítimas de accidentes de tráfico. Un recoñecemento que se sumaron os representantes políticos da provincia e as forzas e corpos de seguridade do Estado en Lugo. Cada vítima de tráfico é o resultado pois de un fallo pois na atención, un fallo na seguridade, un fallo na observancia. Este ano o lema é: as rúas e estradas contan historias. Oxalá sexan historias felices. Dirección General de Tráfico, Ministerio del Interior, Gobierno de España.